A continuación vai a falar o representante da Cofradía de Pescadores de Ribeira, o seu patrón. Bueno, eu vou decir un pouquinho máis do mismo. Bueno, na Unión Europea, desde fai anos, asinas un TAC, como todos sabemos, que son os totales emisibles de capturas. En decembro pasado aprobaron os TACs para o ano 2011, cun recorte que queremos nós que é un pouco excesivo ou moi exagerado. Sobre todo, os que máis lle afecta vai a ser, principalmente a nosa flota, que é a flota do arrastre. Dende a entrada na Unión Europea vimos sufrindo unha reducción da frota ano tras ano, que agora ímos a quedar sin flota e sin poder pescar. A reducción masiva de moitas especies como a pescada, xurel, cabala, etc. repercute negativamente na flota galega, porque limita moito a actividade, sobre todo a do arrastre, posto que son as especies que les pescan. Pero a drástica reducción da cuota do lirio é sobrecolledora, porque rebaixaron a cuota un 93% con respecto ao ano pasado. Esta barbaridade vai a provocar que en marzo, máis ou menos, teña que parar toda a flota do arrastre, que no Cantábrico e no Noroeste son 110 embarcacións, das que 30 son de Ribeira. E non sería xa bastante esta reducción do lirio, que onte chegou un far da Secretaría General do Mar dicindo que as embarcacións de artes menores xa non poden pescar máis na Rusa hasta o 1 de abril, pois a cuota para o primeiro trimestre xa está esgotada. Levamos anos traballando para que o noso produto se afiance no mercado nacional e internacional, e os cuidadores xa se acostumbraron ao noso produto fresco do día e de excelente calidad. Ao parar os barcos, toda esa labor de fai moitos anos perderíase, buscaríase outros mercados e costaría moito que os compradores e importadores volveran a confiar no noso produto e unha estabilidade do noso mercado. As empresas terían que mandar os traballadores ao paro, e a metade dos barcos, ao parar tantos meses, terían que desfacerse deles. Aumentaría o paro en miles de persoas en toda España, e unhas buscarían alternativas, como ir para outros traballos, que non cesan de pesca. Os cales son escasos con isto de crisis. Ou hai que mirar os datos do paro deste ano. A industria e o comercio decaerían nas súas vendas, posto que sin habería produto para vender. Mais que o que vende fora, e ademais a xente sin traballo non consume da mesma maneira. A pesca aquí en Ribeira ocupa un lugar moi importante para a vida das persoas, xa que aquí a vida basase no mar, fundamentalmente os marineiros, traballadores de fábricas, lonxas, fresqueiros. E como nós pensamos que quedaría sin traballo por unha tanta diminución da pesca. A pregunta é: se non vai a pescar, a que se vai a dedicar a xente do mar? Con esta política pesqueira en Ribeira vai a desaparecer, e se non se poden entender estas reduccións cando hai cantidade suficiente de peixe no mar para manter polo menos os barcos que xa hai. Facemos unha reflexión de todo isto e pedímoslle e recordámoslle ás administracións responsables que antes de tomar estas decisións tan trascendentais para unha zona que vive directamente da pesca, que consulte co sector, que fagan muestreos e que corroboren que se pode pescar como mínimo o mesmo que anos anteriores, e que siga habendo peixe no mar para manter esta flota galega tan importante que temos, que non nos afoguen máis e repartan os TACs en función das zonas, non todo por igual, xa que en España o lirio que se pesca para o consumo humano e noutros países é para facer fariña de peixe e agricultura. Gracias. Falará a continuación o representante da Asociación de Compradores. Ribeira é un pobo que vive do mar. Foi crecendo alrededor dele. Un pobo onde máis de 700 familias viven directamente do mar. E onde as empresas, tendas e bares foron creadas e florecendo en torno ás xentes do mar. Nos últimos anos fomos vítimas dos recortes constantes nas capturas da pesca, impostas pola Unión Europea e ignorando os intereses españois, que foron mermando a nosa capacidade de traballo. A partir deste ano, a situación aínda irá a peor. O novo plan de recortes indiscriminado e irracional de todas as especies comercializadas na lonxa de Ribeira supón a desaparición da nosa rede comercial e, polo tanto, a incapacidade para traballar da maioría das empresas que vivimos da pesca. A consecuencia inmediata será a perda directa de máis de 3.000 postos de traballo, só en Ribeira. E sendo este o noso principal sector, isto só é o comezo. Pola trayectoria histórica,
somos un referente a nivel nacional da compra de peixe fresco. Os consumidores están acostumados e satisfeitos co noso produto. Con esta medida, só se pretende que sexan moitos os que satisfagan esta demanda, favorecendo a importación masiva de peixe e os intereses das grandes plataformas comercializadoras. Non se contou nunca con nós, non se respetaron os nosos intereses, e nin sequera se nos preguntou. Pola irresponsabilidade e desadez dos nosos representantes en Bruselas, o noso futuro e os nosos fillos e fillas é máis incerto que nunca. Despois de tantos anos traballando para facernos un lugar no mercado, despois de que nos costou entre todos levantar os nosos negocios, non podemos permitir que dende Europa veñan a rematar co noso xeito de vida. Estamos aquí hoxe para lembrarles aos nosos representantes que antes de tomar decisións trascendentais para unha zona que vive directamente da pesca, a súa obriga é consultarlle aos representantes do sector e, pensando no futuro, exiximos que a partir de agora nos teñan en conta a todos nós. Estamos aquí hoxe para demandarlle a todas as administracións responsables que busquen unha saída a esta situación, para que realmente loiten polos nosos intereses, para que se mobilicen e cumplan as razóns polas que os votamos. As nosas reivindicacións non son excesivas, son sinceras. Nós só queremos traballar. Gracias pola vosa presencia e polo voso apoio. Seguiremos loitando por Fecha xa esta roda. Ayuntamientos que nos acompañan hoxe. O problema en Ribeira é grave pola pérdida da pesca e con nós leva quizás ao cierre do pequeno comercio, porque do comercio de Ribeira somos poucos e pouca xente traballando en el. Non somos grandes áreas, pero sí un comercio sostible que vivimos da pesca e Ribeira foi puerto pesquero e queremos seguir sendo. Non queremos mendigar, queremos traballar o xusto. E pos comerciantes de Ribeira é quizás o máis importante, porque aí depende os nosos cartos e a nosa xente e que poden seguir invertindo aquí. Eu non repito todo o que hai, o que dixeron os meus compañeiros anteriores, porque sí, é verdad, Ribeira peligra e principalmente o comercio, a industria que está derivada do peixe, e con todo eso a min gustaríame que nos oíran alá fora tanto o goberno central como se desde a Xunta se pode facer algo. Isto é un problema grave. Darvos as gracias por estar aquí e non teño nada máis que dicirle e dar as gracias por deixarme cerrar este acto. Bos días a todos e hasta outra. Como vos dicía ao empezar, gracias pola vosa presencia a todos os veciños e veciñas de Ribeira e a todos os que nos acompañan. Estamos xogando o noso futuro. Se seguimos unidos, espero que Ribeira e a súa flota siga para adiante. Moitas gracias e podemos dispersarnos tranquilamente todos. Moitas gracias.